comentarvos aquí que hoxe o Partido Popular intentou impedir en algunhas comarcas de Galiza que fixéramos estas manifestacións. En concreto, na comarca de Lugo, presentaron unha denuncia diante da Xunta Electoral dicindo que estas manifestacións da CIGA interferían na campaña electoral na medida en que na nosa propaganda falábamos de que votar ao Partido Popular era un suicidio para a clase traballadora e para o noso país. Decíame un compañeiro que o Partido Popular e o señor Feijó, en vez de ir a México a conseguir contratos para os barcos, para os hosteleiros galegos, o que van a México é a conseguir certos métodos de actuación en política para manter o poder, próximos, desde logo, a actitudes de tipo mafioso e corruptas. Eu digo deste compañeiro que está equivocado: non poñamos sempre o mal nos demais. Eu creo que o señor Feijó, o que vai a México a enseñarlle a certos partidos amigos as tácticas mafiosas e corruptas que utiliza aquí en Galiza para manterse no poder, é el quen vai a predicar a estas frases. A crise social, trabalho, capital. El que dixo que iba a rematar o desemprego en 45 días pode ter a satisfacción de que nestes momentos hai o maior índice de desempregados da historia de Galiza. Desde que goberna o señor Feijó hai máis de 100.000 desempregados máis aquí no noso país. Incrementouse a emigración dos mozos e mozas galegos. Deteriorouse a calidade de servicios básicos como é o ensino, a sanidade ou os servicios sociais. Destruíuse unha parte moi importante do noso tecido productivo básico, a base material que nos pode permitir salir desta crise económica e desenvolver o noso país. Eso está a ser destruída por deixación do señor Feijó e dos inútiles que o rodean. Non hai máis que ver o que está pasando co sector naval, co sector do agro, o sector leiteiro, o sector da pesca, o sector energético, o sector da conserva, o sector do textil, calquer sector que llamamos dos nosos sectores productivos está sufrindo unha enorme perda de emprego porque non conta co apoio que tiña que ter nestes momentos a nivel político por parte da Xunta de Galiza. Incrementáronse de forma significativa as desigualdades sociais no noso país. Hoxe, nos datos que miden a riqueza en Galiza, o peso dos salarios está a caer de unha maneira alarmante, está a incrementar de forma significativa o peso dos beneficios dos empresarios. Eso demostra para que goberna o Partido Popular. Hoxe abrimos unha campaña para dar contestación a iso. Unha campaña que vai dirixida aos traballadores nas empresas, pero que iremos ao Movimento Ciudadán a falar, faremos asambleas na rúa, informaremos, prometemos que para o Partido Popular, que nos leva correndo 10 meses, esta campaña non vai a ser a súa felicidade. E hoxe, que é o inicio da campaña electoral, dende logo, para eses non é un día de festa. Temos que decir que son uns delincuentes que nos están fodendo e temos que ir a por eles. A nosa comarca, o que fixo o señor Feijó, o ten que pagar. E digo que fixo porque non fixo nada, porque a nosa comarca está fundida. Vemos o que pasou, o que pasa co sector naval. Eso sí, minte cando nos promete que vai a traer dos barcos, barcoteles, a facer aquí, pero que non aparece o documento, que se aclare, que de unha vez por todas o poñan en riba da mesa, e si é verdade que o diga, pero non chegan dos barcos, hai que traer moitos máis, porque o que se perderon en Vigo foron 8.000 postos de trabajo.
non 400. Falase de un segundo rescate do Estado español. Ese segundo rescate vai vir acompañado de novas medidas de axuste e de novas reformas. Entre elas, a reforma do sistema público de pensións. Ese que tanto interés teñen os banqueiros de meter de man para facerse cos miles de millóns de euros que hai no sistema público de pensións. Só para pagar os xuros derivados da deuda pública, o Estado vai ter que poñer perto de 40.000 millóns de euros. Perto de 40.000 millóns de euros para pagar só o que son os intereses da deuda pública. Unha vez máis, cartos para os bancos, cartos para os especuladores, cartos para os amigos do Partido Popular, cartos para os amigos do señor Feijó, a costa do bolsillo de todos os traballadores e traballadoras. Para nós non é indiferente o que pasa o 21 de outubro en Galiza. A campaña electoral, o resultado das eleccións, forman parte tamén da nosa campaña por facer de Galiza un país mellor, por facer de Galiza un país soberano, por facer de Galiza un país digno donde os traballadores e as traballadoras, os mozos e os mozas podan vivir con dignidade. Un país donde non teñan que emigrar para buscar sustento por aí noutras partes do mundo. Polo tanto, para nós, a campaña electoral galega forma parte da campaña que aquí galego ao longo destes anos facendo para conquistar unha sociedade máis xusta e democrática. Por eso plantexamos que hai que mudar a correlación de forzas no Parlamento de Galiza. Sí, hai que mudar a correlación de forzas a favor daquelas forzas políticas galegas, nacionalistas, daquelas forzas políticas que estén dispostas a enfrentarse ao capital, que estén dispostas a enfrentarse ás políticas neoliberais, que estén dispostas realmente a defender os intereses da clase traballadora e a defender os intereses do noso país. Polo tanto, nós, por moito que lle doe ao Partido Popular, vamos seguir en campaña ata o 21 de outubro chamando a clase traballadora a votar polos nosos, a defender o noso país e a apoiar aqueles que queren que realmente os traballadores e as traballadoras, os galegos e galegas, gobernemos nosa nosa terra en beneficio de todas e todos nós. En Portugal, a intersindical portuguesa convoca a folga xeral para o 14 de novembro para seguir opondose a esas políticas promovidas polo capital, polas institucións europeas e que tanto mal están a facer as súas clases traballadoras. Pois ben, amigos e amigas, ese mesmo camiño estáse a seguir por parte do Partido Popular no aquí, no Estado español e, por suposto, aquí, no noso país, na nosa nación, en Galicia. Polo tanto, axiña, unha vez máis, decimos que a isto hai que contestar tamén con formas de loita na que toda a ciudadanía, toda a clase traballadora manifesta abertamente o seu poder frente ao poder do capital, frente ao poder do capital, frente ao poder das oligarquías. Polo tanto, temos que ir á folga xeral e a CIGA vai a falar cas outras organizacións sindicais para que o 14 de novembro haxa folga xeral tamén no Estado español, coincidindo con nosos irmáns portugueses. Ánimo, compañeros, a loita continua.